Orville está este ano un chisquiño triste por non tervos polas mañás visitando o salón coas vosas escolas. Gustáronlle moitísimo os traballos que mandastes. Está todo o día pegadiño ás pantallas mirando para vos. Aínda que non veñades co cole, podedes igualmente vir polas tardes e as fins de semana, que temos unha chea de actividades. Supoño que vistes xa unhas estatuas moi chulas do noso lobo lector espalladas pola cidade. Podedes facer tamén o roteiro da Orville Paraday. En nadiña, seguro que a vida volve ser como antes, e mentres non chega ese momento, Orville mándavos unha aperta das súas e moitos bicos, desexando que en breve nos poidamos abrazar e bicar como antes. Un saúdo moi especial para...